No Apresas afirmou que estudado o informe o primeiro que hai que dicir dende o BNG é que é só a punta do iceberg, porque como é habitual o propio Consello sinala a limitación ao alcance pola falta de transparencia da Xunta. Sinalaron tamén que isto é moi grave porque significa que a Xunta impide a un organismo como o Consello de Contas estudar a profundidade da privatización da sanidade. Que hai pacientes que non constan nos rexistros como derivados a concertados na xestión das listas de agarda. Isto o que fai é dar a razón ás denuncias das forzas sindicais e do BNG de que as listas de agarda dos hospitais de Galiza están manipuladas e que realmente non reflicten cal é a lista de agarda real de cada unha das especialidades e que en realidade son maiores. E a segunda cuestión que nos parece especialmente grave é que o Consello de Contas insiste en que falta información sobre o gasto real que se deriva á sanidade privada e cal é realmente a tarifa que se aplica en cada un dos servizos. No referido caso concreto de Ourense, dende o BNG sinalan que no 2022, que é o ano estudado, en Ourense aumentou con máis intensidade a prestación de asistencia sanitaria con medios alleos. Avanzan a presentación dunha batería de iniciativas parlamentarias encamiñadas a unha maior transparencia dos contratos e das listas de agarda, un plan específico para as listas de agarda que contemple reforzos materiais e unha estrategia de atracción e fixación de persoal para reducir a agarda.